Gracias a todos. Ben, eu vou votar favorablemente a esta moción. Hoy a facer, ainda que non se aceptara a emenda, moito máis aceptando esa emenda. Eu vou facer, entre outras cousas, porque o propio Ministerio de Fomento sitúa a AP9 entre as autoestradas máis caras do Estado e unha das poucas que non varía os seus prezos segundo a temporada ou os horarios. É dicir, somos vítimas, moitísimas veces, de ter que ir pola P9 a 80 km por hora ou a 70 km por hora ou facer colas nas peaxes, pero pagamos o mismo prezo. Eso non varía para nada. O incremento das peaxes, como dixo xa a voceira do BNG, foi imparable nestes anos e as únicas bonificacións implantadas afectan aos condutores que utilicen o telepeaxe e supón unha peaxe encuberta. É dicir, unhas bonificacións que supoñen un risco cero para a concesionaria que ten asegurada a concesión ata 2048, en teoría, pola ampliación de rande. As peaxes é certo que son caras tanto na P9 como na AGE53, pero tamén é certo que as diferenzas de prezo por quilómetro que existen nas mesmas non teñen explicación. Así, por exemplo, o prezo por quilómetro no tramo Santiago-Ourense é de 0,068 euros, mentras que, por exemplo, Vigo-Pontevedra sale a 0,140, Santiago-Lalín 0,142, Vigo-Redondela 0,150, o Bandeira-Lalín, que é o tramo máis caro, un auténtico roubo, 0,206, máis do doble da máis cara. Un auténtico atraco. Unhas peaxes que acaban engordando as contas das multinacionais que explotan as autostradas e que, para máis indignación, este diñeiro vaise fora de Galiza. Si antes ía a España, dentro de outubro deste mesmo ano, Bankia e FCC, propietarias o 50% da concesionaria da AGE53, comunicaron á Comisión Nacional do Mercado de Valores a venda do 100% das accións de Global Vías e Infraestructuras a fondos de inversión británicos. É dicir, a autoestrada agora pertenece a fondos británicos. O último estudo realizado polo Ministerio de Fomento sobre o sector das autoestradas de España coloca a P9 como a terceira que máis recada do Estado. Cada día a súa recadación en peaxe supera os 300.000 euros. Eso ingresan máis que a AP9, a AP2, Zaragoza, Barcelona, Tarragona e a AP4, Cádiz, Sevilla, que pasará a ser gratuita no ano 2019, 29 anos antes que a AP9, inda que pertencen á mesma xeración. A recadación da AP9 supón o 7,6% do total que ingresan todas as concesionarias estatais en peaxes. E a duodécima en intensidade de tráfico e a quinta con máis densidade nos tramos con peaxe. O pasado mes de xullo, a AP9 pechou cunha intensidade media de 25.870 vehículos. A pesar da baixada de usuarios, a AP9 recada 1 millón de euros cada 3 días, sen que iso lle impida recortar postos de traballo, sustituindo persoal por máquinas de cobro automático, mentre os galegos e galegas padecemos atascos kilométricos ante a indiferencia tanto da Audasa como da Xunta de Galiza e o Goberno do Estado. Polo tanto, non me queda máis que recoñecer, efectivamente, é unha moción de mínimos, non se pode pedir menos que isto, e conto con que o Partido Popular o apoie e non nos dea outra vez máis mostres de que non ten o máis mínimo interés en gobernar este país e que está disposto a reclamar as infraestructuras, porque non vale votar aquí a favor das cousas e despois non leválas a cabo. Ou apoialas aquí, pero despois saber que en Madrid van a votar en contra. E que non haxa ni unha sola crítica do Partido Popular de Galiza ou Partido Popular de Madrid pola discriminación que sufre o pobo galego ante a falta de responsabilidades de goberno que se lle otorgan. Polo tanto, espero que o Partido Popular demostre o seu interés por gobernar Galiza dándolle o apoio a esta moción. Nada máis. Gracias, señora Martínez.